Sanxenxo é moito máis que sol e praia. Na tempada baixa tamén se pode gozar na capital turística de Galicia. Para mostrar todo o seu potencial, o Consorcio de Empresarios Turísticos da Vila, en colaboración co Concello e a Xunta de Galicia, lanzan a campaña Sanxenxo, mar do que imaginas. Sanxenxo es mar, pero Sanxenxo es mucho más. Sanxenxo es gastronomía, es paisaje, es naturaleza, es turismo de litoral, es turismo de salud, de relax, es deporte, turismo náutico, es compras, es enoturismo. Turismo es todo eso y mucho más. Siempre con el mar como nuestro mayor aliado turístico. O programa está enfocado a internet e destinado aos visitantes do resto de Galicia, de Portugal, Asturias, Castela León e Madrid. Vamos a darle prioridad y optimizar los recursos y entonces vamos a hacer una campaña absolutamente online, únicamente online, donde se va a trabajar a través de la red de Google Display a nivel promocional y se va a dibujar el escenario también a través de redes sociales. ¿Por qué? Porque hay que optimizar los recursos, porque la campaña va más allá de lo que es el turismo doméstico, local, ¿no? Sino que va a mercados target, como puede ser Castilla y León, como puede ser Asturias, como puede ser norte de Portugal y por supuesto también Galicia. Dende Concello agardan que con esta campaña se poda chegar aos 500.000 visitantes en tempada baixa. Pero como non somos ambiciosos, tanto os empresarios non sería posible, e tamén o Concello, temos que loitar para crecer en temporada baixa, para ver se chegamos nos próximos anos ás 500.000 pernotaciones, o que significaría un 20% máis dese millón de persoas millón de pernotacións que temos no ano, non? A campaña é importante para poder manter as grandes cifras de visitantes durante todo o ano e beneficiar así tanto a Vila como o resto de concellos da contorna. Podamos mellorar a nosa oferta ao longo do tempo e podamos, por extensión, ter unha oferta laboral e unha oferta profesional pois máis consolidada e con máis presencia temporal. Iso redunda na mellora da calidade do emprego e redunda tamén pois nun efecto integral pois na economía do territorio. A campaña divídese en 4 puntos principais: natureza, gastronomía e enogastronomía, benestar e experiencias. Unha ampla variedade para poder gozar de todo o que oferta Sanxenxo.